O Refuxio de Animais de Cambados comeza a volta á normalidade. As obras de reforma das instalacións obrigaron a protectora a buscar un fogar de acollida para os animais. Tras máis dunha semana de traballos, a reforma está completada. A través da Escola Taller do Obradoiro de Emprego estivemos facendo obras largamente demandadas polos responsables do refuxio, sobre todo acondicionar os suelos que estaban moi deteriorados e bueno, pues, eran problemas tanto de higiene como de benestar dos animais aquí aloxados. As melloras do chan permitirán ao centro limpar sen problemas a entrada, pero tamén evitar enfermidades para os cans, xa que os animais escarbaban nos buracos introducindo bacterias como a giardia. E que chegar outro inverno a ver outra vez o chancheo de buratos e os cans escarbando, un foco de enfermedades, porque aí a giardia fai mella, é un parásito interno que o collen os cans e que o transmiten as persoas. Estamos cansados de facer probas de giardia cada mes aleatorios para saber se tiñamos ou non tiñamos giardia aquí no refuxio. Entonces, bueno, é algo que vamos a forrar un pouquiño máis, porque a higiene dun recinto é moi importante. Unha vez rematada a reforma, o refuxio comeza a recuperar os animais que se atopan de acollida temporal, uns fogares que a protectora atopou pros cans nun tempo récord. Ainda non volveron todos os cans, moita xente está valorando se os adotan, a verdade que é moi positivo. Xa 3 salieron adotados definitivamente, quedaron as casas de acollida se quedaron con eles, e hai outros que están xa pensando tamén adotalo. Outros que os truxeron, pero van a quedar a acollelos os fin de semana, valorando a posibilidade de adotaros máis adiante. E, bueno, a verdade é que super agradecida con todos, a verdade, con todos, a xente do pueblo, de toda a comarca do Salnés. Dos máis de 50 animais que saíron a un fogar de acollida, só quedan por regresar 14 cans e 3 gatos, incluindo as que poidan quedar definitivamente nesas familias. A visita do Concello tamén estivo destinada a poñer en valor o gran traballo que realizan todos os días os traballadores e traballadoras do Refuxio de Animais.